Este programa contiene elementos que pueden ser presenciados por niñas, niños y adolescentes. MBA Mal Podcast. Cerveja em vaso de tubo e pantalões de fubito. Ei! Benvidas e benvidos a MBA Mal Podcast. Un podcast, joder, a verdade que non é un puto podcast, é un programa formativo de posgrado, porque sinto decircho. Si tes un título na Universidade da Vida e necesitas este puto máster unha semana máis, temos con nós a Google Calendar do Business, o día de asueto das finanzas, o feriado do emprendemento don Alberto Álvarez. Joder, que guai ser recibido así, ¿no? Ser presentado deste xeito. Como máis te mereces, querido Berto. Agora sábeme mal non responder do mesmo xeito, pero bueno, Sí que vas a responder, porque vas a responder co tema que lle traemos preparado para esta xente, para o noso alumnado. Que temos preparado, Alberto? Venres. Venres, o tremendo día. Sequísimo aí, Venres. ¡Ah! Sexta-feira para todos vos, tíos, aquí o tendes. E agora que? Tremenda Que feira. vamos a facer? Porque vamos a facer un programa diario durante unha puta semana. Aí está. Que non pediu nadie. Que non necesita menos que nadie. Que non vai disfrutar menos... Nadie. Nos aseguramos vos que non. Nos non estamos disfrutando isto. Está entrando regular. Está entrando... Cando pensamos, dixemos, joder, hostia, que divertido, vamos a gravar un programa de cada día. Unha vez que entramos en Faría, vea que temos ideas malas, varias. Incluso este trimestre tuvemos varias ideas malas. Diré que este trimestre foi o trimestre das ideas malas. O trimestre das ideas malas, pero, tío, viñamos a probar, sabes? Para facer o típico podcast de que vamos a facer sempre o mismo. Si queredes eso, petade noutra porta, ide a outro campus, Creo que aquí... outra cousa non, pero iso creo que quedou claro. Devolvemos vos o precio da matrícula si queredes, pero sí. Aquí non pintades nada, colegas. Aquí se viene a arriesgar. Aquí somos a xente que se presentou no campeonato de Fórmula 1 cunha carrilana. Sí. E cunha sonrisa de orella a orella. Que pasa? Aquí estamos. Por favor, permiso para entrar en pista. De que non podo competir eu aquí? Sabes? Tal cual. Pois o dito, vamos a ir día a día sacando un programa para que lo quiera. Aí vos lo vimos servir. Total. Nada, os seguimos comenzar, joder, pues co Venres, que forma máis guai de comenzar, non? Sí, imos meternos, como ben dicías, un pouco máis en fariña, cunha sección clásica, por onde imos empezar senón que por Business Model. Modelo de negócio. Business Model, modelo de negocio, a sección na que analizamos un pouco o modelo de negocio do tema tratado, neste caso, os Venres. Alberto, como vamos a diseccionar o asunto do Venres? Pois con moito cariño. O Venres... Eso que deben dicir nas clases de autopsia na Facultade de Medicina, ¿no? Pero bueno, como se empieza esto, chicos? Con moito cariño. Cariño. Este podía ser a vosa abuela. Criminoloxía. Como seccionou a horta da víctima? Con moito cariño, a verdade. Con moito cariño. Sí. O Venres eu o teño como a chispa que prende o lume, que a fin de semana. Sí. Venres... Manténlo prendido fuego. Exacto, aí está. Non sei a letra. Pero bomba estéreo. Bomba estéreo, a tope. Digamos que se o Venres, se pensamos a fin de como un business, o Venres é a startup, ¿no? É onde se fragua todo. O garaje no que se monta todo. O garaje onde xente rica... Wozniak que Bill Gates estaban ali... Bill Gates, claro. Outro. O do cáncer, como era outro este? Outro que morreu, muerte perdida. Esteban Traballos. Ti crees que outros MBAs falan así, cando mentan o finadiño de Steve Jobs, Estevo Chollos, que falamos xa outra vez. O finadiño. O do cáncer este hombre, como era? Que non me... Eu creo que
este tipo de rollos teñen dúas caras, de portas afora, de portas adentro. De portas afora é todo moi bonito, é moi Un referente, English night. un De gurú. portas adentro, ao final Todo hai, cáncer. claro, con tesa bañada en whisky e a tope. Esas cousas non cambian, Que si no era do zodiaco Steve. Era cáncer, Así rascando, o sea, sin finura ni jugo. Sin alambicamiento, directo. Sí, de punto A a punto B. Sí. A la yugular. O rollo é que o venres ten aí ese rollo de ausencia, de precipitación, Sí. de que se queres facer o mesmo, pero o sábado está como todo máis repousado, faz un plan guai, tal e cual. Pero o venres, como a xente traballa pola mañá, pero tes a tarde libre, cando xorde algo é como combustión espontánea e a tope. A tope. Entón é un caldo de cultivo moi guai para emprender aí. Para emprender. Ofendiditos que dixan, eu traballo sábado venres pola tarde, que eu traballo os sábados porque eu traballo non sei que, eu non traballo porque tal. Tíos. Espabilen ustedes. Váyanse a la verga. Claro. Entonces es que un caldo cultivo polo tema da urgencia, de que ese nervio que intrínseco o propia data. Que... O venres é un día no que todo vai a favor de obra. O sea, hai unha corrente de lava que non se pode escapar dela e todo vai ir, o sea, ti tiras algo aí. Hostia, vaya forma de ver os business, como erupciones volcánicas. E os venres. Sí. Por exemplo. Ti ves o calendario e ves o venres e velo repleto de magma. Erupsado, sí. El Krakatoa el Krakatoa da semana é o venres. Total. Por exemplo, os de Cure sacan un tema que é Friday I'm in Love. I'm in Love, sí. Claro, que é como un tema que non está destinado a ser un hit. Porque é un tema como que sacaron burlándose do esquema das cancións pop. Hai un pouco eso, sí. Un grupo escurillo como eran eles. Grupo escurillo que por un error na montaxe gravouse a maior velocidade. O sea, no máster, sí. No máster acelerouse. Claro, acelerouse todo e quedou grabada a unha velocidade superior da que eles querían. Que quería facelo bajonetis. Querían ir todavía un poquinho máis bajonetis. Claro, o máster acelerou uno que... E aí, claro, dentro deste contexto grunge, esta pequeña píldora de luz, pois prendeu e foi como un porque super hit. No medio do 92, sí, aí claro, tal cual. Estaba xente que la vida é unha mierda, Claro. Dejaron estes aí un pouco... O de Alice in Chains estaba xa pensando en... Claro, a xente comprou o chiste, tío. Comprou o chiste. Que pena que, sabes, cando faz un chiste e a xente, de repente, o que dixen eles, non? Que se volveron os fans que chegaron a eles por Friday Night Love non son realmente, sabes? Claro, sí. É como a xente que fai chistes de ETA... ou chistes, sabes, ou rollos racistas así, peña que non é racista, fai un chiste así e tal, sabendo que joder, hai a base de que non eres racista, pero de repente hai racistas que se ríen dese chiste, entonces é como, sabes? Claro, eu sí que podo facelo, ti non, claro. Sí. Os de The Cure dirían, en plan, que nós non somos felices, que nós non... Sí. No me vedes as pintas, Son Robert Smith, vedes aquí o rollo. Onde ves felicidade este rostro? Claro, por que pasou isto? Porque no título estaba a palabra venres. E o venres é como o rei Midas. Todo o que toca, o venres transformase nalgo... Black Friday, mira, por ejemplo. O Black Friday está aí. A tope. Sí. Viernes 13, a película. Viernes Santo, tremendo subido. Fiebre del viernes noche. Total. Tamén. No, mira, que osado, joder. Entón, é o que traio. Basicamente, o venres é un subidón para invertir, para emprender. Vale, tío. Dentro desta ola, sabes, sin siquiera descabaljarnos dela, vamos a subirnos a unha master. Vamos a traer unha voz aquí para que nos traia máis energía e máis cancaneo. Que nos traia máis salsita. Que nos traia máis la penúltima. No. ¿Cómo que te vas? ¿Sabes? Si es viernes, joder, ¿sabes? En plan de... No, que tengo que ir para casa. Que no, te vaya a costar ya me damos toda semana chayando, me vas a tomar un aquí. Hombre, claro. Que cuadramos cuenta, no sé, cosas que diga xente que das oficinas, que dirá cosas dese tipo. Sí. Que ya cuadramos la cuenta. Claro. Pechamos o balance. Pechamos o balance. ¿Qué tal ese after work?
Que asco de palabra, eh? Que asco de Que palabra. asco, tío. Pero bueno, tío. é venres. Tomarlle unha No- chiquita, non- me trae chiquita. Claro, joder. Póñense bolinga. Hmm. É un día no que hai que estar positivos e remar a favor de obra, como ben fai o propio venres. Así que nada, unha masterclass como Dios manda, ¿no? Veña, mándala. Masterclass. Classe mestre. Bueno, benvidos e benvidas a esta masterclass do venres. Aquí temos a Rubén Lino, pois traémolo como experto en cancaneo, en petalo. Que se música por aquí, un poquito de Instagram, un poquito de karaoke, que ten aí no fondo. A farándula. Faranduleo, sí. Farándula, ves Apretalo. como ve a vida, joder. Que Lino O salseo. vai ser un dos nosos recurrentes. Xa estuvo no piloto, estuvo no concurso. Nunca vamos a traer un programa canónico. Vamos a ir traendo sempre aos Cando experimentos. que irades probar algo, non sei, pois... Cando temos xuntamos un os gusanitos aparato con Coca-Cola, con Fanta e Sí. con tal, aí está Lino. Para... En pequenas dosis. Lino, Sí, a ver, traemos un pouco para falar do cancaneo, porque estamos a Benres e queremos Vale. un pouco xa ir animándonos a tal. Entón, imos Sí. pedir unha cousa, que diseñes un plan perfecto de cancaneo. Tes todo o universo inteiro para escoller de lugar en que donde se tramaría a festa perfecta, con que Sí. xente e despois as armas, digamos, ou a bebida, o modelo que te pondrías, ou o musicote, digamos, os elementos para que definas ti un festón. A ver, Lugar, veña, vamos a ir acotando. Lugar. mira, vouche dicir, lugar a zona do Ío, aquí en Cangas. Veña, non te fotes Porque te vou explicar un festón que facemos aquí, que facíamos a daquela que se salía, que era... Empezou como excusa de ir de tapas hasta que foise indo un pouco de madre o día, bueno, o sábado anterior a fin de ano, entonces empezas ás 12 da mañá con cerveza e pulpo, nun bar. Pensas o que sei. En bo almorzo, sí. Sí. Pulpo, la piedra angular de todo nutritivo desayuno, sí. Claro, non podes tomar nada antes, tens que chegar ao primer bar ali no Ío, que sei, se estabas por ali o bar stop, ali mismo, primeira cerveza con pulpo, todos os que xuntes 20, 30, cantos máis mellor. Despois, siguiente, o bar do lado, andando, o que este a 10 metros, Vas por siguiente, cerveza, pulpo, comer, e iso traduces en ter que pedir un taxi ás 2 da mañán para baixar a Cangas, para ir a acabar aquí neste karaoke, e que un amigo che diga ás 5 da mañán, mira, ti se podes marchar que xa cumpliches, cando estaba baneando xente dos dardos, e había xente que quería xopar. Mira, xa estás molestando. E cando vas andando para casa e non podes abrir os ollos, aí é que xa está... Esa é a señal. Cumpliches. Sí, é a señal de que xa cumpliches. Xa non hai, non se pode dicir nada. Estou en todos os grados. Entonces temos o lugar e que xa casi temos a xente. Entonces, Sí, pola zona do Ío, aquí moi... Isto é como a California galega, é como a xente así como... Cuidado con latina, os términos, xuntar California con Galicia, cuidado, que aí estás... No, California no, Cuidado, que estás aí percorrendo unha línea... Arenas movedizas. Estás aí, sí. Sí. Hashtag California, hashtag Sunset, no. Eu digo que polo ese rollo de latineo, máis ben, non sei. Vale. Como... E xente Compramos entendo que os habituais da festa, xa nos vamos ceñir a eso. Sí, Non vas a adulcoralo con xente de fora, non vas a traer... Non hai fichajes de invierno para isto. No, son os mismos. De feito, eu son dos que sale... O sea, nunca salen a lijar. Eu... Si cae, pero nunca vou con... El viejo truco, yo no salgo a ligar. Ese es el truco. Me lo encontré ahí. A nosa pandilla estamos catro no... Ay, Lino, por favor, Lino. Tengo un pouco de vergüenza, ¿sabes? Yo no salgo a ligar, pero... Yo non salgo a ligar, no. Que va? De feito... Iso pode corroborar calquera, home. Pregunta a quen sea. Aquí en Cangas... Ok, de feito, somos dos de estar nun corrillo e se entra a xente fora, hostia, este quen é? Sí. Non me vas a molestar, joder, estábamos de puta madre. Sean 2, 4 ou 20, pero de repente hai un que tal, hostia, este quen é? ¿Sabes? Bueno, aquí en Cangas pues moi así. Entonces, bebida perfecta para o cancaneo. Cale o que lle dirías ao noso alumnado? Vale, é hoxe viernes, vámonos ao Ío e empezamos a festa, cos colegas de sempre, se meter a nadie de fora, e vámonos a pedir todos isto.
A ver, se vas hoy tens que pedir unha taza de viño, joder, se non Taza de quedas feo, non? Se vas a chegar ali un negrita con cola, iso non... Cantos, hostia, cando estudiábamos Alberto Baiseu, cantos Joder. había que iban para o turno a pedir negrita, decían, iso aquí non vendemos diso. Como se notaba? Claro, joder, quedas mal, se vas hoy e pides un gin tonic da tal, pero non Unha pidas cerveciña máis. de tubo, unha cerveciña máis Sí. de tubo, entendo que sí. Sí, sí, Claro. joder, aí sí. Porque Iso entra ben. universal. É universal. Que tempos aqueles cando negrita era un lujo, sabes? Era un Cando lujo, o normal cuidado. era rombelero ou similares, e pensabas en negrita como algo de, ¿no? Como capricho de ricos. Hostia, ti non compraras unho que poña bebida espirituosa simplemente. Non Sí, sabía nin o que era. Alcatraz, que non se sabía que era. Alcatraz, ese indicaba que era bueno, joder. E a coña é que polo gusto tampouco sabías que era, sabes? Hostia, Porque non sabía a nada concreto. No, era bebida Alcatraz. espirituosa. Sí, sí. Tremendo. Mira, temos como o día perfecto xa, o venres perfecto polo ío, con esta peña e tal. Cal foi a túa peor liada nunha noite? O peor escenario de sair e dicir isto acaba de ser... Pois justamente foi nunha destas que creo que foi a última vez que se fixo isto. Eu só sei que despertei na miña cama e estaba tapado coa manta e eu non me tapara el vestido e eu me cago en viola. Xa, tío. Vale, sí. Entón, cando chegaron meus pais, dixas, meu pai, que? Ti que? E eu, a luz encendida, a porta aberta, enriba da cama, vestido, a luz da cociña, a luz do baño, a luz de tal, e eu, non sei, sabes por qué? Porque fixen caso aos meus amigos de tomar o Jagger con Red Bull, iso. Ostras. Claro, iso cuidado, Iso non sei quen o fixo, pero sabe de cancaneo, Sabe o que xoja. Porque Sabe o que xoja. tomas un e dices, hostia, non notas moito, pero a media hora estás así como... Sí, Así que, claro, ese día eu tomaba as escondidas, a solipandi, como lle din. Hasta que Hostia. acabei... Pero bueno, nunca me dixen nada diso, que eu son responsable. Dentro do que cabe, só hai que taparme un pouquinho. Non boto máis tirio. Falábamos antes do tema da pandemia, toda a pesca, e Sí. sempre se está falando en plan de joder, cando todo isto pase, cando nos xuntemos e toda a historia. Que Sí. plan de antes da pandemia de salir? Que hai plans de salir que en principio deben ser todos guais, pero hai plans de salir que tampouco son tan guais. Ou plans de cancaneo. Que plan de cancaneo queres que non volva? Que cousa da noite e do jiji jaja te dirías, mira, se salimos desta, igual salimos mellores gracias a que isto non volve? Hostia, tío. Eu, O karaoke mira, está aí por aí. O karaoke ti É que- manteríalo a posteriori. Sí, a ver, o karaoke sí. Sí, o karaoke é un fundamental, joder, si non, onde vai toda esa xente que vai aí, porque non ten outro sitio onde os metes. Pero eu xa me beso raro entrando nunha discoteca, tío, ahora mismo, dicindo, ui, é que, si, bueno, vos, si vos plantan ahora dentro, con ese chun, chun, chun no medio e xente arriba da cebolleta, e ahora estou desubicado, xa non sei... Eu camaleónico, tío. Eu adáptome. Aquí somos os tiburóns do business, somos así, Aquí non... Totalmente. Eu só teño que dicir que saín unha vez, Karaoke. saín no verán, cando estaba aí, abriron un pouquiño as portas, saín para comer, quedei para comer e volvín a casa ás 8 da mañá. Cuidado. Pechei a discoteca e foi, ao principio sí que é un pouco raro, porque tiñas mesas altas e como as zonas delimitadas, pero en 5 minutos asumes corpo xa faise. como, vale, isto é o que se leva agora, pa diante. O corpo Pero con sabe. mascarilla. Con mascarilla mascarilla, sí. Hostia. É un segurata de 3 metros diante de ti para que non a quitas. E lavándose os más cada vez que iba ao baño. Sí. Sí. Non se Fijo lavaban que sí, antes tío. e ahora sí. Fijo que sí. Nunca se viu un secador que funcionase nunha discoteca, nunca se viu un Vaya. surtidor de jabón. Vaya, a ver. Sí. Se vas a meter unhas rayas, polo menos lavas mans, joder. Joder, claro. En plan, A saber quen a puso ali antes, joder. Cuidado, hai que desinfectar antes a tapa do retrete, ¿no? Pillar COVID por farlopa, ¿eh? Ojo, cuidado. Sí, señor. Vía de tío. contagio. Hostia. Que non vai carrer, estou me acordando que unha vez entrei a mesar, non pude mirarme tan mal que tuve que marchar, tío.
Home, que claro, me pasou. a provocar, en plan, Hostia. como vas a mexar Pero que non me aguantaba. o baño do No Maica, aguantaba. joder, o Maica non se vai a mexar o baño, pero isto é o Spopuli, joder. Pero que... Hostia. Ese, Cosas ese, básicas ese... así. Cada estancia está para unha cousa, joder, sabes? Unha pista de baile, os baños, O baño de Maicar está para o que é, joder. para que están, joder. Para mesar... Si non iba a estar a xente ali, joder. Ese, e en Bueu tamén nunha discoteca, quero dicir, calé, eu entrei ali a mesar e estaban encerrados no... Era, bueno, había lavabo e o baño, dentro do propio baño. E estaba a escoitaba barullo dentro e chegou a mata a porta, pum, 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 pum. ¿Cuántos estáis aí? Estamos 3. Ah, vale. E marchou. Digo, bueno, pensé que... Vas a bueno. mesar, no, eh? Bueno. Sí. ¿Cuántos estáis? Estamos 3. Vale. E marchou. Vale, hai que compartir, chavales, hai que compartir, Nada de meterse unha loncha un solo aí, nada. Que iso é moi triste. Entonces, así sí, este tamén inspira confianza, este local, joder. Sí, señor. Café Ahí, de carteiro, o mellor que hai. Bueno, Lino, moitísimas gracias outra vez por a puta lesión que nos acabas de dar. No. A ver, cando volves aquí, en que formato loco che traemos máis? En que trampa do audiovisual che volvemos a encerrar aquí? Cando se vos ocorra o máis tal, meterme a min, que os digo que sí. Temos que facer algún, igual o primeiro programa que fajamos en persona, ti máis o Alberto Morada, que estuvera Lino, tamén aí. En directo. Hostia, Formato live. En algún momento nos tenemos que ver eu máis este señor, que fai que non nos vemos Sí, tamén. en persona. Podemos facelo no karaoke de Cangas, na voz, aí. Hostia, tío, hai que falar. Anda que non molaba, joder. Hostia, tío, conoces o dueño ou a dueña do chiringuito? Non temos moi boa relación porque Por lo que sea. a última vez que entrei pensaba que sentime no sofá, fixen así como que me desmayaba, se me botou fora pensando que viña aquí. Aquí non se viene tal, tranquilo, home. E pues, me botou, bueno. Pues aí estamos nós, os de MBA Mal, para atender lazos, Lino. Así que Vale. aí, Para limar as onde hubo guerra, perezas. habrá paz e amor. Ok. Vémonos na siguiente. Vémonos de Cando que irades, rapaces. Veña. Graciñas. Chao. Nacer pobre no me a túa culpa. Morrer sen petalo, sí. MBA Mal. Podcast. Tremenda masterclass, tío. Masterclass. O Lino, En tú estéreo. infalible. É un seguro, Infalible, tío. é un seguro. É O un puto Real comodín. Madrid. Totalmente. Madrid. Joder. Comparación. Pero chaval. é certo. Pero sí, tío. Joder. Como empeza o Venres, Como empeza o Venres. Aí empeza fin de semana e aí empeza a nosa semana de programas diarios. Sin pestañear se lo van a perder. Buenas noches y buena suerte. Buenas noches y buena suerte. Estás pasando bola esto. Sí, sí. Nada, chavalada, seguide toda esta semana porque veñen cositas interesantes. Creemos. Esperamos. Nada más, esperamos, sí. Sí. A juezas grabamos de repente. Sí. Que esto, É que acabas de dicir, está facéndose bola, eu pensando, ese é o primeiro programa, que se vai No, facer estás bola? facendo bola porque xa grabamos varios. Esto está sendo un puto Cristo. Estamos firmando cheques que a nivel de producción non podemos bajar. Collo aire e... Chipo.